Pois levamos uns días así todos de vacacións, moi desconectados, está moi ben, pero como non lles apetecía, bueno, a nós sí, é unha excusa porque a nós sí, nos apetecía falar de cine. Falamos nas nosas crónicas cínicas, como todos os martes aquí en Radio Culleredo, con Fernando San Pedro. Que tal? Moi bons días, Fernando. Moi bons días. Afortunados vos, os que tedes vacacións e podedes disfrutar delas. Pero o resto dos mortais non necesariamente temos aquí isto do cine, da música, isto é traballo 24/7. A ver, a semana pasada non fixeches programa porque tiveches vacacións nosas o xoves, non? Bueno, entonces nosas tiveste vacacións nosas, pois pues ya está. Non te queixes, non te queixes. Sí, pero aparte das vosas... Tes vida, non? Hai catro cousiñas máis que hai por aí, tampouco te creas ti que... Bueno, hai que buscar a vida. Eso que eu aproveito para poder procurar ver películas e series normalmente pola noite, sacrificando horas de sono en pos da cultura, claro. Claro, todo faz pola audiencia. É do crecemento personal, bueno. Da satisfacción, este tipo de cousas. Eso xa me soa máis a min tamén. o de roubar son horas de sono polo crecemento persoal e todas esas cosas que decimos para non dormir e estar aí despertos como ollos como platos, vendo cousas que ás veces non compensan. Pero bueno, porque non todo compensa. Non, pero bueno, cando encontras algo que compensa, pois paga moito a pena. Acabábamos o programa da semana pasada, pois falando así, soltando un tráiler, un avance do que tiñamos que falar hoxe, sí o sí, que é pois unha serie británica chamada Riot Women, está pasando bastante desapercibida. Está, por exemplo, en Movistar Plus, que non é a miña plataforma favorita, ni moito menos, pero aí está. Ten cousas interesantes, como todas, evidentemente, non? Eso é como a selección de fútbol ou calquera outra cousa. Cada un de nós leva, se di que cada un de nós ten un seleccionador dentro, pois tamén cada un de nós ten unha plataforma dentro a súa imaxe e semellanza. Ou un programador desa plataforma, non? Exacto. Entón, pois, esta serie, esta Riot Women, bueno, xa ten unha premisa que a min é o que me chamou a atención, non? Nun primeiro momento, que é, pois, 5 mulleres na súa cincuentena, excepto unha, na súa cuarentena, por eses avatares da vida, se coñecen, algunha xa amiga de anos atrás, e deciden formar un grupo de rock, de punk rock, máis concretamente, para presentarse a un concurso benéfico nunha escola, non? Tamén un pouco pois coeido de salir un pouco das súas rutinarias vidas, non? Bueno, pois a partir desde aí iremos coñecendo a estas 5 mulleres. É unha serie británica creada por Sally Wainwright, que é unha, bueno, aquí en España non é demasiado coñecida, pero xa no ámbito británico, sobre todo, pois é unha creadora, unha guionista, produtora, directora, con varios éxitos, non, na televisión británica. Aquí quizáis en España máis coñecida sea a serie Happy Valley, que creo que emite, non sei se Filmín ou... Bueno, unha serie que ademais ten un montón de temporadas, é un drama criminal, un procedimental a británica, non? Que, bueno, eu vin algún episodio suelto, nada máis, pero multipremiada a serie ao longo das tempadas. Pero bueno, que unha tempada, ollo, hai que matizar que unha tempada para unha serie británica a veces son 3 episodios. Sí, lembro, 13, por exemplo, non? Pois sí, por exemplo, é un perfecto
unha perfecta mostra, non, do que son, non todas, pero a que xa ten 6 ou 8 episodios, o sea, falo de series británicas, que teña 6 ou 8 episodios, xa é como para unha americana ter 22. Sí, é curioso, pero é así, sí. Sí, é así. Son episodios máis longos, son como pequenas películas, non? Algún chega a hora e media de duración, o normal é que non baixen dunha hora, ou seja, que entre 60 e 90 minutos, bueno, pois aí esta Happy Valley é a máis exitosa creación desta guionista, directora, bueno, showrunner tamén, chamada Sally Wainwright, non? E agora, a súa última produción é este Riot Women, que si por algo destaca, aparte de polo seu guión pulido hasta a extenuación, é porque polos personaxes, non? O duelo interpretativo entre as dúas, digamos, que máis presenza teñen na pantalla, que son a cantante, que é a máis nova, Rosalie Craig, unha actriz descoñecida hasta o momento, pero que ven do teatro musical do West End londinense, poseedora dunha voz alucinante. O sea, no primeiro momento, cando empezou a cantar, digo, a ver, esta muller é cantante sí ou sí, que se lle nota. E logo, pois, vendo quen era, investigando un pouquiño, pois, efectivamente, procede do teatro musical, aínda que non é o seu primeiro papel, pero sí o primeiro protagonista nunha serie de televisión. Xa ten incluso algún que outro premio como cantante e actriz nos musicales do West End londinense, que é como Broadway neoyorquino, non? Onde se representan pois as obras, os musicais de máis éxito na capital británica. Pois ao seu lado, dándolle a principal réplica, está Joanna Scanlan, unha actriz xa bordeando a sesentena, pero que unha habitual, unha coñecida de moitas series británicas, non? Pois un pouco na onda de como se chamaba, home? Bueno, tanto dato, a veces a protagonista de Secretos y Mentiras, que era Brenda Bleding, home, que non Sí, me acordaba eu. que sale en outra película, en outra serie, perdón, inglesa, que ahora non me dou conta, pero que fala Vera, que é inspectora, que é inspectora de Scotland Yard, vamos, en un pobo perdido do interior de Gran Bretaña. Esta era, por exemplo, miña muller é moi fan de todo este tipo de series inglesas, non? Eu, pois, cando podo, pois vexo, me coincide, vexo algún capítulo, e a verdade é que debería poñerme máis en serio con elas, non? Pero tanto con Happy Valley ou Vera, pero claro, non me dá a vida para todo, pero sí son series moi dignas e que teñen é de calidad. Sherlock, por exemplo, si a vi enteira, e bueno, impresionante, vamos, pois quizá a mellor adaptación de Sherlock Holmes que se fixo a nivel televisivo de sempre, non? Xa non falo das películas clásicas, pero bueno, a nivel como serie de televisión, vamos, moi superior aos últimos intentos de Kenneth Branagh, por exemplo, xa meténdonos no cine, ou aquelas dos anos 70, primeiros 80, Asesinato del Orient Express, Muerte en el Nilo, de Poirot, non? E, bueno, por suposto, infinitamente superior a se ha escrito un crimen que non ten que ver con Agatha Christie, pero como se o fora. Sí. Entón, bueno, pois, Black Mirror tamén é británica e pareceme tamén unha serie impresionante, non? Do mellorciño que podemos ter na parrilla televisiva da última década, ainda que, bueno, é unha serie antolóxica, cada historia, cada episodio é unha historia, uns millores que outros, pero, por exemplo, esta última tempada, que se estreou ano pasado, pues remonta o voo con respecto ás dúas anteriores, que foron un poquinho máis frouxas, pero sendo frouxas, en cada tempada, ainda que sean 6, sempre vai haber un par de episodios que che voan a cabeza, non? Así que, bueno,
Black Mirror pois é outra das, para a parte é un éxito a nivel mundial superior, non? É unha serie mundialmente famosa. Bueno, pois Riot Women con estas dúas pedazos de actrices ao frente, espero que a Rosalie Craig lle cheguen máis, lle ofrezcan máis papeles protagonistas na televisión ou no cine a partir de agora, porque a verdade é que está impresionante. Joanna Scanlan o mismo, é que é complicado quedarse con unha, porque sobre todo as secuencias que comparten, non, que son bastantes, entre elas dúas é un duelo interpretativo, pero dunha categoría que eu facía tempo que non a veía, en serio. Con intensidade, con forza, bueno, o de menos acaba sendo o do grupo de punk rock, non? Faísenos máis interesante, aprendemos a querer a esas mulleres, a empatizar con elas, bueno, pois a desexarlles o mellor, non? Eso, pois, é mérito, evidentemente, tanto dos guionistas como dos directores, como das actrices, neste caso, non? Así que, pois mira, así de claro, unha das mellores series dos últimos tempos, non podo decir do ano, porque ainda falta moito, pero bueno, posiblemente este entre elas, bueno, pois, de verdade, un sorpresón, que non o esperaba, xa digo, me chamou a atención polo do grupo de mulleres de mediana edad facendo un grupo de punk rock, que me encontrei pois unha das mellores series dos últimos tempos. Así que Riot Women en Movistar Plus, ou como que irades, donde poidades encontrala, pero paga moitísimo a pena botarlle un ollo, e só son 6 episodios. É o mellor que terá a segunda tempada. Debido ao éxito, despois de emitir simplemente o primeiro episodio, a BBC xa o día seguinte, debido ao éxito, xa a renovou para unha segunda tempada que xa está confirmada, e se espera que chegue pois a BBC, a Televisión Británica, a finais deste ano, a principios do que ven poidamos vela aquí. E, por certo, en España se chama así, non? No título original. Sí, igual. Riot Women, alborotadoras, sería a traducción, non? Sí. É unha referencia ao movimento Riot Girls con 3 R's, Girls, que estivo moi en boga nos 90, na época do grunge, xa nos últimos coletazos, no ano 93, 94, empezaron a surxir unha serie de bandas femeninas, ou todas, ou prácticamente todas as súas componentes femeninas, bandas como el Seven, Babes in Toyland, Elástica, que bueno, reivindicaban, estaban enfadadas co mundo, non? Pois reivindicando o feminismo, a igualdade, todo vamos, que se anticiparon 30 anos o que queren facer agora moitos, non? Bueno, pois este tipo de bandas se aglutinaron baixo ese movimento que se deu en chamar como os chicos da prensa tenemos que ponerle nombre a todo, pois se les chamou Riot Girls, alborotadoras, non? Bikini Kill era outra das bandas, de feito fai uns meses publicouse en España a biografía da líder de Bikini Kill, de Kathleen Hanna. Bueno, pues un libro moi interesante para comprender de onde ven que todas estas loitas, non, pola igualdade, polos dereitos da muller, que tan en boga están agora. A ver, fai 30 anos xa había un movimento musical que abogaba precisamente por todo eso, e ademais pois con actitude e calidade, non? Por eso o título de Riot Women fai un pouco referencia a eso, aparte que fan o mismo tipo de música. De feito, a canción que compoñen as protagonistas da serie para presentarse a ese concurso é unha canción que fala da menopausia. O sea, é unha serie diferente, unha serie estimulante. Sí, é unha comedia dramática, o que agora os americanos chaman un dramedia, non?
cos seus momentos dramáticos relacionados coas vidas persoais de cada componente, e logo pois moitos momentos de comedia, pois sobre todo pois provocados por cando están todas xuntas, non? Pero bueno, son os menos, aínda que son moi simpáticos. E bueno, pois tamén unha estupenda galería de personaxes secundarios, no que encontramos entre outras pois a unha bella, bueno, que non é bella, pero coñecida como Natalia Tena, a española, para afincada en Londres, que desarrollou a súa carreira mayoritariamente ali, que pues, por exemplo, xa estaba na saga de Harry Potter, non? E en John Wick tamén, na de John Wick aparece en unha das... Sí, non sei se na 3, me parece que na 3 ou na 4. Sí, sempre papeles secundarios, pero bueno, aí anda labrándose unha interesante carreira sempre. Sí. Pois, antes como ainda quero falar de alguna cousa máis, deixamos aquí Riot Women, apuntada con letras grandes, en mayúsculas. Moi ben. E son 6 episodios nada máis, que se animen, porque non leva moito tempo, o sea que é unha boa oportunidade. Bueno, e que máis queres falar? Pois, despois do bon, imos a falar do non tan bon. Vaya, hombre. A ver, que pasou aí? Non, pero, home, creo que é digno de mención, porque supón, polo menos para min, unha non gran decepción, porque, en certo modo, mo esperaba, pero si tiña esperanza tamén de que poidera ser un peliculón, non? Como foi no seu día, e agora, cando diga isto, xa todos ides saber de que película vou a falar, como foi no seu día Rompiendo las olas, non? Bueno, pois, ainda que non teña nada que ver, ao principio pensei que era o fillo, que Joaquín Trier, era fillo de Lars von Trier, non teñen nada que ver. Eu tamén o pensaba, Sí, non, pero non teñen nada que ver. Bueno, pois... Sí, o apelido, nada máis. Exacto. Bueno, un é Von Trier, este é Trier, a secas, vale. Pois, bueno, é o director desta película da que se leva meses falando, a que lle quitou, entre comillas, o Óscar a Sirat, tiña 9 nominacións ao Óscar, ao final, pois, só gañou a de mellor película estranxeira. Bueno, multipremiada tamén, unha película decía, así, eu non son moi amigo de ler as críticas antes de ver as películas, non? Despois, sí, vale, a vexo, xa teño a miña opinión e a partir de aí, pois, podo ler algunha, non? Bueno, pero bueno, o que se leía por aí nas revistas e tal, que unha película que recupera o tono de Bergman, bueno, a ver, despois de vista, Valor Sentimental e as súas 2 horas e cuarto, teño que decir que é un aburrimento soberano. Pero soberano. Como... A mí tamén me pareceu que empecé a verla e a deixei pola mitad, que la terminarei. Sí, pero é que sí, é que sobre todo, para min, aos 20 minutos xa tiña un gran defecto, para o meu entender, é que os personaxes caen todos mal. Sí, os 3 principais, o pai, ese pai director de cine, que leva 10 anos sin facer unha película, pero ten moito prestixio, que interpreta Stellan Skarsgård, as súas 2 fillas, que son as verdadeiras protagonistas da película, bueno, porque a película vai, ou se supón que vai, de un pai que non se leva moi ben coas súas 2 fillas, polo típico que, claro, sempre ocupado no mundo do cine, patatín, patatán, elas, pois, que agora son mulleres adultas, con fillos, unha a outra intentando labrarse unha carreira de actriz. Bueno, pois, el intenta redimirse, tratando de rodar, ten un guión para unha nova película que trata sobre a súa vida, coas súas fillas, e que quere que protagonice a máis nova, que a que pretende ser actriz, non? Entón, pois vemos actuando no teatro e tal, vale. E logo, pois, anda por aí Elle Fanning, que interpreta unha actriz de Hollywood fascinada por ese director xa setentón,
que interpreta a Skarsgård, e non sabemos moi ben o que pinta, o sea, en realidad non pinta nada, é un adorno que lle poñen a película para, pues será para, non sei, para chamar a atención dos americanos. Ou para atraer a Academia, claro, para atraer os premios da Academia, sí, mellor. O público máis novo, non sei, porque a verdade é que o personaxe non pinta absolutamente nada. Pois estaba nominada, non? Creo que sí. Actriz... Sí, pero bueno, é un secundaria. estereotipo, pero con todas as letras. Bueno, como o resto de personaxes. A ver, a min a película pareceme, aparte de non ter historia, porque, a ver, é que eso de que redimirse, encontrar o amor e recuperar a paixón a través do arte e da creatividade, mira, todo eso, dito así, nesta frase, queda moi bonito. Pero en 2 horas e cuarto, que me pretendes contar cuns personaxes que o único que quero é que se vayan da miña vida, que son meus veciños en Inlles Falo, por estúpidos, porque son estúpidos todos, a que menos a protagonista principal, a filla máis nova, a que pretende ser actriz. Esa simplemente é boba. Por que é boba? É que, a ver, non sei, creo que Carlos Bollero veu dicir algo parecido ao que estou dicindo eu, pero el foi un pouco máis correcto e di que é demasiado escandinava, demasiado fría, que tamén, evidentemente. É unha película que a mí non me transmite absolutamente nada, non me identifico. O que acabo de decir de Riot Women, pues é que aquí é todo o contrario. Exactamente todo o contrario. Non hai maneira de empatizar pero con ningún dos personaxes. Entón, pois claro, se a eso lle sumas unha historia inexistente e absolutamente falta de interés. E que te iba a preguntar, esa falta de empatía pode vir pola interpretación, pola dirección, polo guión, que ven por todos os lados ou que? Sí, principalmente polo guión, porque é que non, ao meu entender, non soubo construir uns personaxes que polo menos, igual ten razón Bollero, eu non vivo en Suecia, non coñezo a fondo a cultura escandinava, pero se realmente son así, vaya coñazo de xente, quero pensar que non. Eu coñezo uns cuantos escandinavos, do meu trato con moitísimas bandas escandinavas, e por sorte non son así. Pero bueno, igual, neste ámbito, pois sí. Joaquín Trier pretende contarnos, transmitirnos unha historia universal, pero que fracasa no intento porque o guión quizá é demasiado localista. Pero claro, eu aí non me atrevo a aseguralo. O que sí aseguro é que provoca o aburrimento porque non conseguimos chámalle comprender, chámalle empatizar con esas costumbres, esa forma de ser que teñen os personaxes, sobre todo o de Skarsgård e o da filla maior, a que estaba nominada como mellor secundaria de impronunciable nombre escandinavo. Así que, pois, o sinto, pero para min Valor Sentimental é un reflexo do peor Bergman, do Bergman coñazo de Fanny Alexander, por exemplo, ou sí, de Gritos e Susurros. Esa é máis complicada, esa peli, sí. Ou de Gritos e Susurros, pois ven sendo o mismo, evidentemente, sí, moi deudora de Bergman, pero aí acaban as cousas. Oye, cale a que fai de actriz maior, de irmá maior, porque estou mirando os apelidos. Sí, é a que estaba nominada como mellor ao Óscar como mellor secundaria. Ten dous nomes, un apellido, bueno, tres. Inga non o recordo. Inga Ibsdotter Lilias, por exemplo. Por exemplo, sí. Con perdón, se o dixen mal, se o pronunciei mal. Non sei porque non sei pronunciar o escandinavo. No, eu tampouco. Non sei pronunciar o galego, imagínate un de fora. Pero bueno. E bueno, pois así unha pequena decepción. E veña, outra decepción, que además é unha película que emparenta un pouco con esta, aínda que a ver, a min gústame un pouco máis, non moito, pero é americana, entón bueno, podía estar un pouco máis cerca de nós, non? Pero non, é tamén un drama
familiar, por eso aparte es que as vin en días consecutivos, e claro, pois te podes imaginar como quedei. Colliches unha depresión. Pois, home, non, pero tampouco foi pa tanto. Estás con pastillas agora, non? non. Pero vamos, que estou falando de Sin Conexión, a terceira película que dirixe Bradley Cooper, que aparte se reserva un papel secundario dun personaxe que cae fatal, o típico personaxe coñazo, que a verdade non pinta nada tampouco, pero como ele é o director, pois tivo que facer un personaxe para chamar a atención. Bueno, pois esta é a historia dun matrimonio, interpretado por Laura Dern, como se chama este, home? Will Arnett. Josh Arnett. Es Will ou Josh? Sí, sempre os confundo. Will Arnett, sí. Eso, sí, eu tamén, por eso estaba pensando un segundo. Sí, Will Arnett, que por certo está fatal. Tamén, a que sí está ben é Laura Dern, ¿no? Ciarán Hinds tamén, que pasa por aí, ese tamén está sempre no seu... sempre alegra a pantalla cada vez que aparece. Vale, pois é eso, é a historia tamén dun matrimonio que se vai desmoronando pola rutina despois de moitos anos casados, matrimonio de mediana edad, cada un, eso, el intenta buscar unha nova, algo que lle motive na comedia, no stand-up comedy, nos monólogos, convertíndose en monologuista aficionado, non? En amateur. Ela, pois, bueno, é un pouco máis botada para diante, imos decir, non? Bueno, a película é moi aburrida. O mismo adolece a mesma falta de ritmo que tiñan as dúas anteriores, que a primeira é coa que me quedo, o enésimo remake de Ha nacido unha estrella, con el mismo, con Bradley Cooper e coa fascinante sempre Lady Gaga. É unha película que peca de longa, que a historia xa sabemos, a vimos 1000 veces, e bueno, non considero que fora necesaria unha versión 2020, pero bueno, xa que estivo aí, pois, home, o mellor, Lady Gaga. E logo, pois a segunda película que dirixiu o amigo Bradley Cooper, esa sí que xa era un pouco máis coñazo, como se chamaba? A ver, como están as cabezas hoxe, Estou eu buscando, porque cando ti dis Cooper... Maestro, sí, home, sí, era ese, o biopic biopic, máis ben ese drama biográfico centrado na figura do compositor Leonard Bernstein. Sí, maestro. Side Story. Maestro. Sí, maestro, é o título da película. Sí. É a súa esposa, non? Baseada máis ben neso, unha película producida por Scorsese, Spielberg, bueno, igual que esta, o sea, Bradley Cooper ten amigos interesantes, pero vamos, que, en fin, que lle boten un vistazo ao que lle enseñen algo, porque de momento non, Maestro era outro coñazo de película, que ademais o propio Cooper, se non me equivoco, se encargaba do guión, bueno, en fin, buf, tamén a modo de Juan Palomo, interpretaba o propio Leonard Bernstein. Sí, bueno, sí, total. En fin, unha película pensada para Oscar, con ese afán de películas trascendentes, pero que se perden en tanta trascendencia. Podelle pasar como lle pasou a Kevin Costner, como lle pasou en algún momento a Mel Gibson, que se chegaron, viron que tiñan predicamento en Hollywood, que empezaban a recibir premios que todo o mundo os levaba, e o mellor lles deu mal do famoso, non? Do famoso en Hollywood, que te acabas creendo e sigues nesa inercia e non innovas. E o mellor é o que lle está pasando a Cooper, non? Sí, pero bueno, os que mencionaches, tanto Costner como Gibson, ao meu modo de ver,
a súa carreira directorial é bastante máis interesante que a que leva Cooper. Pero chea tamén de batacazos de golf, sobre todo Cosner, a nivel de batacazos comerciales, artísticos non tanto. Bueno, pero despois de os comerciales non volveron a levantar cabeza. Mira o que fai Gibson hoxe, mira Cosner, bueno, Cosner a onda como actor secundario, pero como director non volveu a meterse. Non, bueno... Bueno, sí, volveu a meterse e volveu a caer no mesmo, é dicir, en unha obra megalomaníaca, sí. Claro, o de Horizon, pois que a ver se chega a segunda, porque decía que iban a ser 4 e de momento ainda non chegou nin a segunda. No, e creo que non chegará, creo que non chegará. Pero rodada está, despois xa... Sí, pero a ver quen a quere distribuir, porque me parece que non lle gusta a ninguén. Ya. Eu fun a ver a primeira, fun a vela ao cine, No, eu non quero ver a primeira ata que se estree polo menos a segunda, pero... Pois vas ter que elixir ou a vez, porque ata que se estrea a segunda, a veces que non a van a estrear e van tardar, pero bueno. Bueno, a ver que pasa. A ver que pasa. Bueno, nada, para concluir, que Bradley Cooper así, non? Sí, a verdade... non. O sea que entre Trier e Cooper, pois vaya 2 días que me deron. Así que entre Trier e Cooper te quedas con as mulleres sublevadas ou mulleres de armas tomar. Ben. Riot Women, sí. Sin conexión e valor sentimental, non. Bueno, oye, pues son suxerencias ás veces, non recomendamos cousas, non recomendamos outras. É dicir, sálvese quen pueda. Evítenas, bueno, pues está. Efectivamente, aquí estamos para aconsellar. Bueno, e logo cada un que evidentemente con eses consellos pues que lle sirva de referencia, que se arriesguen, que non se arriesguen ou que bueno, pues que nos fagan caso ou que non, que aí cada un despois para gusto se pintan colores. Pois remataron as vacacións de Semana Santa, xa temos traballando o pobre Fernando Sampedro, que o xoves vai repetir aquí, e iso que onte non falou de fútbol porque tamén houve vacacións, así que moita vacación o xoves aquí, Vale. Bueno, gracias, Fernando. A tus órdenes. Unha aperta. Así me gusta. Ata logo. Chao. Ata pasado mañán. Eso.